Ya goé un oso mestre de horta na casa. Benvidos, queridos alumnos e alumnas de Polo Rejo. Na lección de hoxe vamos a preparar uns invernadeiros para estes dous semilleiros. Así que tomade nota dos materiais que imos a precisar. Imos logo reutilizar materiais. Para facer este invernadoiro para sementeiros, imos precisar unha regadeira, dúas botellas de plástico reutilizadas, tesoiras, uns testos para sementeiros mellor reutilizados, unhas sementes, Iago vai sementar chícharos, substrato para sementeiros. Cando queiras, Iago. O primeiro que imos a facer é cortar a parte superior da botella, máis ou menos por aquí, por tres lados, deixando a parte de abaixo sin cortar, vale? Para que podamos despois abrir isto e meter o semilleiro, xa veredes. E tamén facer uns buratiños en ambos lados, na parte de arriba e na parte inferior da botella, vale? Para que circule o aire, moi importante. Así que nada, imos a comenzar. Vou facer o primeiro burato na parte superior con estas tixeiras, que é máis fácil, non? Para ahora xa meter a tixeira máis grande e que sea máis fácil de recortar. Xa sabedes, deixando a parte de abaixo, simplemente o que queremos é conseguir que nos abra para meter os semilleiros. O seguinte paso que vou a facer é uns buratiños pequenos, non poden ser moi grandes porque senón xa non sería un invernadeiro, nas partes laterais e na parte inferior da botella, vale? Para que respire, para que corra o aire, que é moi importante. Non teñen por que ser moitos, pero bueno. Eu xa teño este semilleiro, xa sembrei os chícharos, vale, que tamén reutilicei, acordadevos, estos, inda que se compran, sempre hai que limpiálos ben, vale, antes de volver a reutilizalo. E simplemente sería abrir o noso invernadeiro, xa temos dentro. Desta maneira, vai a ter moito máis calor e vai estar protegido contra os animaliños que lles encanta cando empezan a brotar caracóis, babosas ou páxaros. Vou apartar este primeiro e agora vou vos explicar como vou a sembrar outros chícharos aquí en esta bandexinha reciclada. O que ten que ter sempre é buratiños debaixo, vale? Para que a agua que lle sobra escape por aí, porque senón non iban a germinar ben as nosas sementes. O que teño que facer é encher de sustrato, de siembra, que está composto por fibra de coco, humus de lombriz e perlita, a partes iguales. O que collo xa directamente cas mans, enchemos o noso semilleiro, non ten por que estar hasta arriba de todo, pero bueno, deixando medio centímetro, un centímetro, é suficiente, vale? Apremazamos un pouquiño ca man, para que quede todo ben pretiño a terra, imos a regar. Moi importante ter a terra bastante húmeda cando vamos a sementar calquer tipo de semente. E agora imos a sementar aquí uns chícharos que teño e como estamos xa na época, vamos a facer un semilleiro. Eu o que fago é colocar primeiro así na superficie, metelas así un poquinho para saber máis ou menos as que collen. Pois vamos, podemos meter 12 aquí. Fago un buratiño co dedo, introducindo o que é a semente, e despois cubro con un poquinho máis de terra os buratiños. Desta maneira, a terra queda moi suelta, sin apretar moito, vale? Xa temos o noso semilleiro listo, pero esta non era a clase de hoxe. A clase de hoxe era o invernadeiro semilleiro. Poximos meter o semilleiro no seu invernadeiro, vale? Entonces, simplemente abrir a botella e metelo. Xa temos aí. Se vos fijades no primeiro que metimos, xa empeza a ver un pouco de condensación. Eso é porque está facendo bastante calor. É importante quitarlle o tapón para que circule máis o aire. E se vemos que fai moito calor, tamén hasta podríamos axudarnos de calquer cousa para que circule máis o aire, vale?
se fai moito calor, tamén é importante, hasta quitalos de aí, resguardalos pola noite, días nublados, día que fai frío, poñerlle o tapón, eso según a temperatura que haxa na, onde estemos, non? E outra cosa moi interesante destes semilleiros é que como reciben a luz por todos os lados, as plantas non se nos van a hilar. A hilar é cando nos crecen o tallo demasiado fino e largo, que suele suceder cando sembramos semilleiros e os colocamos ao lado dunha ventana, non? As plantas o que buscan é a luz, entón por eso se hilan os tallos e se pon super fininhos, despois xa non admiten ben o trasplante. Así que nada, espero que vos gustase a lección de hoxe e vemos na próxima. Ta loguiño. Repasemos como facelo. Primeiro, axudándonos dunhas tesoiras, abrimos a botella por tres lados, deixándose encortar a parte de abaixo para facer unha abertura. Facemos uns buratos para que respire. Preparamos o sementeiro reutilizado co substrato. Regamos ben. Neste caso, Iago vai plantar unhas sementes de chícharos. Por último, metemos o sementeiro pola abertura da botella e temos tino de ir abrindo e pechando segundo o tempo estea máis frío ou máis quente. Fácil, e aproveitando todo o plástico que se vai acumulando pola casa. Grazas, Iago!